Solo somos unha lembranza difusa nos recunchos da súa memoria. Nada. Son máis galego que un polvo nunha palleira, que un polvo a feira sobre un prato de madeira, que unha bañeira nunha leira de bebedoiro, que ter morriña primeiro e logo xerdeira. Son tan galego que se subo, subo pa arriba, se non hai fallo baixo, baixo máis ancho que un rancho. A cooperativa hoxe non ten despacho, temos sede, sede de beber nalgún furancho. Non sempre fomos así. O que non necesariamente quere dicir que forades mellores. Nunca me gustou que rifasen por min sen estar eu presente.